O se desenvolveuse no Pleno do Parlamento o debate aos orzamentos do 2023 da Xunta. O Consellerio de Facenda definiu este presuposto como solidario, solvente e como unha fonte de dinamización económica. O documento do orzamento presentado pola Xunta foi tratado esta mañá no Salón de Plenos do Parlamento. O Consellerio de Facenda e Administración Pública Miguel Corgoz destacou na súa intervención no debate a totalidade do proxecto de orzamentos do 2023 que estas contas achegan certezas aos axentes económicos e a ciudadanía, algo esencial para favorecer o crecemento económico. Por iso, as contas para o ano 23 plasman unha política económica ao servizo da dinamización económica, centrando os esforzos orzamentarios en superar os seguintes retos. En primeiro lugar, mitigar os efectos da alza de prezos e axudar os colectivos máis afectados pola inflación, recuperar o nivel prepandemia da actividade na economía galega, apoiando ás empresas e sectores máis afectados. Mobilizar os investimentos estruturais precisos para dinamizar o tecido económico, para que sexa máis moderno, productivo, susten e sustentable, co impulso de proxectos trans transformadores. E proseguir coa modernización dos servizos públicos fundamentais, sanidade, educación e servizos sociais. Para o desempeño destes retos disporemos dos maiores recursos da historia da comunidade autónoma. Un Corgos definiu estes orzamentos como solidarios, solventes e como unha fonte de indemnización económica. Contará con 12.620 millóns de euros, onde se contempla tamén unha política fiscal de rebaixa de impostos e de reforzo nos servizos públicos. Precisamente pola actual coxuntura, xa dende que comenzamos a preparar e deseñar os orzamentos do ano 23, no mes de suño, tivemos claro que teníamos que priorizar cinco líneas de actuación, con múltiples medidas e plans para acompañar a familias e empresas. Para acompañar para que? Pois para mitigar alza de prezos e con medidas para impulsar a competitividade. Por iso, Nos orzamentos para o ano 23, perdón, as políticas asignativas de recursos priorizan estas cinco líneas de actuación. Medidas de apoio e protección ás familias e ás persoas máis vulnerables. Medidas de aforro e eficiencia energética. Medidas de dinamización económica. O titular do Departamento de Facenda tamén precisou que Galicia será a primeira comunidade en equiparar a efectos fiscais ás familias con dous fillos ás familias numerosas, cunha deducción de 250 euros no IRPF.